Estamos en Viescón, en Cerdedo Cotobade, ao ladillo de Pontevedra. Estamos ahora mismo nun monte comunal que temos aquí en alquiler a Comunidade de Montes de 65 hectáreas, donde hai a raza autóctona frieiresa, algo de cabra galega, bueno, despois hai algo de ovella, máis un cabalo. Entre ovellas, cabras e vacas hai sobre unhas 160 cabezas, máis ou menos. Pastan todo o ano no monte, os 365 días do ano, están en libertad, unha explotación extensiva e con certificación ecolóxica. En extensivo os animales pacen cando queren, deitanse cando queren, andan por donde queren, para manexo noso é moito máis sencillo, que nós vimos a mañán e a noite onde elas, a non ser no inverno cando pairon ou tal, que vimos 3 veces no día, pero bueno, é moi rara a vez. Entonces, pois, tes unha libertad no traballo para poder facer outros traballos que non necesitas coa explotacións intensivas, non? Aquí estamos, podes dicir que é como se fora un valle, porque está o pueblo este Viescón está metido entre montañas. Un dos inconvenientes que temos nese aspecto é eso, que non hai para poder juntarse, non hai onde poder chamar a un para que che veña a facer un traballo pois, de desbroce ou de siembra de millo ou de ensilao, do que sea. Temos que nós procurar facer todo, e así é que facemos o traballo todo da explotación, tanto de desbroce como de erva, como de silo, de todo, pois facémolo nós mesmos. Aquí temos problema do lobo, que tuvemos, bueno, hai anos coas cabras, fíxonos unha masacre moi grande, tuvemos días de 17, 18 baixas, atacounos os mastíns, tamén unha cadela estuvo ingresada, operámola para poder salvala, e agora, bueno, temos 5 mastíns máis un cachorro aí que con eso notase algo contra o lobo. Aquí pois fixemos o peche todo de malla ganadera alrededor, hai 11 km e medio de peche, todo con un ángulo de ferro e malla ganadera, metémolo os mastíns. E, bueno, cos mastíns sí, douselle bastante para corregir algo ese problema, pero eu tuve momentos de ter que pensar en cerrar a explotación. Incluso fun a Pontevedra, fun a Santiago, fixen a de San Quintín para poder menearme. No ano 2017-2018, aí foi onde máis ataques tuvemos, aí sí miramos lobas con 4 lobos pequenos, miramos manadas de 6 lobos aí no alto do monte. Desde aquela, si miras unha loba, miras 2, pero non é aqueles ataques que había. Pouquiño é o que máis en contra temos, eso, e despois os terrenos que non temos ahora mesmo co cereal e con todo tal como está o precio dos piensos e de todo, pois estamos tendo un problema para poder botar millo que nos aparece, non nos deixan botar cunha pendiente máis dun 10%. Eu non cebo con pienso, nós témolo, están fora, coas nais, ao leite, despois o último de todo métese para dentro, erva seca, silo e agua. Ahora mesmo están as cabras paridas, hai 68 chiviños, dos cuales son casi 40 femias, esas se quedan todas para criar, para aumentar a familia. E as vacas e becerras freiresas estámolas criando todas, e máis estamos comprando algunha máis, coa idea de aumentar en cabras e aumentar en freiresa. A caldela vamos seguir quedando coas que temos, que hai 30, a idea é aumentar todo en freiresa e en cabra galega.